Porque antes a vida non só era dura, senón que tamén era moi violenta. Unha persona podía matar a outra por un insulto. Eso hoxe en día é difícil que pase, a pesar do que digan nos telediarios. Que pasaba cando unha persona por un insulto mataba a outra? Iba a xuízo, decía a xuíza: usted por que matou a fulano? Porque me chamou porco. E decía jabandos. Entón, en vez de caerlle 20 anos, como era tido como motivo suficiente para matar a alguén, caíanlle 15 e salía rumboso e presumindo. E aí é onde entran as historias de animais. Se un, como decía a miña avoa que andaba polas feiras, chega a unha feira e topa con toda a veciñanza dunha parroquia e doutra e ve a un que se leva mal, para a falar con el, non? Sigue máis pa diante, pero quedanse mirando. E topase con outro que se leva ben e paras a falar, e o outro marcha, non marcha, queda escoitando. E que queda escoitando? O que din, porque decía claramente unha muller o outro día na radio: todos nacemos pa espías, pero non nos profesionalizamos e acabamos en cotillas. E escoitando iba a ver como eu lle contaba a este dun porco que, como todo animal que aparece nos contos e nos relatos, empezaba a ter características das persoas, e ele iba a ver que ese porco, que iba a facer? Vir a matarme. Para que? Para ir a xuízo. Que lle dixera a xuízo: usted por que matou a fulano? Porque falaba dun porco que se parecía moito a mí. E xa logo usted reconoce que se parece moito a un porco. E en 20 anos salía avergoñado, tiña que marchar para a emigración.